A Fundación TIC continúa chegando a cultura audiovisual aos centros educativos da provincia. Nesta ocasión, a BCRA. Ali, os estudantes de terceiro da ESO do Instituto de Ensinanza Secundaria levan adiante un proxecto iniciado o pasado ano e no que agora, na súa fase de execución, contan coa axuda do alumnado de segundo curso de realización da TIC. Aportamos os medios técnicos a unha idea que tuveron os rapaces de unha recreación dunha historia medieval no século XXI. A historia transcorre no século X, co roubo das campás da Catedral de Santiago por Almanzor. Ocurriusenos que podíamos mandar uns alumnos ao pasado pois para cambiar a historia e facer que o apóstol Santiago estivese enterrado en Becerreá. Entón, estes mensaxeiros do tempo van ao pasado, convencen ao bispo Mezonzo, que era o que custodiaba a igrexa de Santiago, para traer as cinzas aquí e evitar que o Mouro Almanzor as roubase. A xornada de grabación desenrolouse en espazos naturais de Becerreá e tamén en interiores, onde se intentou recrear o ambiente do medievo. É divertido, pero a la vez hai que trabajar, porque tenemos que crear todo e colocar todo e hacerlo. Entón, é divertido, pero lleva o seu trabajo. A ti é moi importante para nós porque é moi distinto de gravalo con un móvil, como era nun principio, íbamos facendo así elementalmente que puidéramos, a ter xa un proxecto un pouco máis formal, máis serio, técnicamente mellor, con unha xente aquí profesional. Claro, isto nun principio non pensábamos que iba a ser así tan relevante. O traballo forma parte tamén dos proxectos que realizan e producen os alumnos da TIC durante o curso para poñer en práctica en escenarios reais os seus coñecementos. A TIC mantivo unha colaboración similar co CPI Dr. Daniel Monge de Navia de Suarna. Naquela ocasión, a curta foi unha recreación da obra de Agatha Christie, Asasinato no Oriente Express. Con isto reporan forzas, como falta de chorar.